Esta semana empezou no mundo do sector do leite con movilizacións. Ata Santander viaxaban representantes tamén produtores do sector para protestar diante de unha conferencia, xa lle contábamos, que tiña que clausurar a ministra do ramo, pero que finalmente parece que non a clausurou e que se foi a esa reunión da Comunidade Económica Europea, pero prácticamente a tomar café ou algo semellante, porque non se conseguiu absolutamente nada. Está con nós para falarnos da viaxe, das protestas e do futuro do sector Marcos Louzao, do Sindicato Labrego Galego. Marcos, moi boas noites. Boas noites. Antes de nada, gracias por achegarte, cansado, me imagino, despois de todo este percorrido que fixestes para Santander, non? Pois sí, a verdade é que saindo de noite, facendo noite de camiño, no autobús, desde logo, o grupo importante de xente, foron máis de 20 persoas que participaron aquí do Concello da Estrada de Forcarei, unha representación importante para unha viaxe tan longa e para un sector tan complicado, non? Neste sentido. Dicir que todo transcorriu sobre o normal. Ben é certo que a nosa sorpresa, grata sorpresa, foi que a nosa misión era expulsar a ministra desa clausura dese curso de verán, dado que nese día estábase negociando en Europa o futuro do sector lácteo. E, afortunadamente, pois, non existiu, mandou un secretario de Estado e conseguimos que estivese ali onde tiña que estar e ali onde se lle paga para que estea a defender os intereses. Ben, esta é a segunda parte, a de defender os intereses que non cumpriu. Votou por continuar coa política agraria común actual, isto é, para que a xente me entenda, a eliminación de cotas lácteas. Todos sabemos os grandes investimentos que fixo o sector agrario galego para modernizarse, ampliar as súas producións e cumprir os estándares máximos de calidade que hoxe teñen para, en nada, perder todos esos investimentos en cota que se fixeron. Continuar, digamos, esas políticas liberalizadoras nas cales non se garante en absoluto un prezo mínimo, como decíamos aquí noutros días, como calquera traballador gustalle saber canto vai cobrar a fin de mes. Ben, por no sector lácteo non só non se sabe, senón nunca se vai saber, a non ser que poñámoslle couto a toda esta situación lamentable apoiada pola ministra galega, defendendo os intereses do sector lácteo nestas circunstancias. E, polo tanto, a viaxe foi boa, foi dura, pero máis duro é o resultado de ver que o sector lácteo sigue sendo un sector de terceira categoría que para, neste caso, o Ministerio de Agricultura, pois... Deixa de contar. Efectivamente. Cando se pon en marcha o da liberalización, é dicir, a eliminación de cota? Pois, por volta do ano 2015, se ben é certo que o que se vai facer é o que se denomina aterraxe suave, isto é, daráselle 1% lineal de cota a cada estado, e, por tanto, a cada produtor, para que no ano 2015 haxa tal exceso de produción e tal exceso de cota láctea que o feito de retiralas non é ningún problema. A iso chámaselle aterraxe suave. E nós, o Sindicato Labrego Galego, levamos dicindo que nos están inundando de leite. Ben, se reparten un 1% lineal, pois estamos falando de que aquí no Estado sería aproximadamente un 10 ou un 12% desa cuota. Por lo tanto, a inundación será maior porque grandes países produtores terán máis cota para poder inundar, desde logo, o noso mercado. Daí a defensa da redistribución da cuota para regular, digamos, ou equiparar a oferta da demanda nos diferentes estados e, digamos, que a lei do mercado impere, pero con os mínimos de seguridade para os produtores. Por isto non se fala. Disto non se fala. E isto é a demanda que ten o sector. Un prezo mínimo, garantías de produción, estabilidade no sector, estabilidade nos prezos, seguridade a todos os niveis no seu traballo. Nada disto se falou en Bruselas, de nada disto falou a ministra. Non sei se hai un tipo de mensaxe positiva, pero vexo que non hai ninguna. A mensaxe positiva, sinceramente, pois a que desde aquí mando é a mensaxe da loita.
todos os problemas, todas as situacións negativas como esta, cando un goberno fai oídos sordos, pois o sector, a sociedade, pense que facer oír. Non temos outra alternativa que seguir insistindo en ese recorrido. Desde logo temos moita xente, xa digo, unha viaxe tan longa, contamos con un número importante de persoas, pois seguir loitando para que isto cambie. E, bueno, a veces pois son as pequenas minorías, non? Neste caso o sector agrario, pois no que no mundo, na historia do mundo, pois fixo grandes cambios, pois nós agarrámonos a iso, a historia, como un ferro fervendo para intentar salvar este sector que desde logo está ferido de morte. Bueno, de que aínda a eliminación total da cotena hai uns cuantos anos por diante, pero en todo caso tamén hai un procesos electorales e demais. É dicir, pode cambiar de alguma maneira ou non? Ou isto está xa definitivamente pechado e aínda que cambien os gobernos ou que sexa, pois non van a cambiar este procedimento? Pois a verdade, neste sentido, é difícil, non? É difícil porque a nivel das políticas agrarias de Europa, dentro do Estado español, non houve un cambio importante desde o ingreso no ano 86. Se ben é certo que a entrada na Unión Europea no ano 86 foi desastrosa, non? O leite foi moeda de cambio da agricultura mediterránea, estámoslo pagando hoxe en día, non? Entón, aquelas malas xestións estánse pagando agora. Pero tampouco houve un cambio importante. Agora, o cambio importante o que podemos que nos pode levar é a situación de crise. Estamos no momento de crise financeira, pero pode chegar o momento de haber unha crise alimentaria. Moitos dos países non son autosuficientes e máxime pois con problemas como pode ser petróleo, variables, efectivamente. Entón, bueno, pois hai países, e de feito Francia caracterízase polo seu proteccionismo, non? Foi das poucas que fixo unha defensa importante do seu sector lácteo en Bruselas na reunión do pasado luns. Por lo tanto, non confío en que se fagan grandes avances independentemente do partido que haxa no poder. É máis, desgraciadamente, incluso pode ser máis probable que outro país externo, outro país da Unión Europea, quero decir, pois lidere unha batalla e nos favoreza de alguna forma. Porque, desde logo, non hai que esquecer que a produción láctea é moi importante nos países punteiros de Europa, curiosamente, non? Alemanha, Francia, Holanda, Bélxica, incluso Inglaterra. E, polo tanto, que estes países, mirando polos seus intereses, pois fagan que tamén nós seamos beneficiados. Pero, en calquera caso, nós estamos loitando, estivemos en Estrasburgo hai 3 semanas, estamos nunha coordinadora europea de organizacións agrarias que estamos loitando por isto. Sabemos que a loita é global, hai que ir desde prezos tamén pois, en países extracomunitarios. Ben, a situación é grave en moitos sectores, estamos vendo da economía, pero ben é certo que hai que tomar medidas e aí estamos organizados e desde esta esquina do mundo pois dando a batalla e desde logo eu creo que é a forma de facer cambiar as cousas. Pues Marcos, moitísimas gracias. Non sei se queda algo que engadir, senón, pois simplemente gracias por chegarte ata aquí e, por suposto, a todos vostedes decirles que sempre hai esperanza, pero neste caso a situación, a pesar de que a ministra foi ata ese Consello da Comunidade Económica Europea para votar que sí, casi merecía mellor a pena que se quedase para clausurar esa conferencia de verán en Santander. Gracias, Marcos. Gracias a vos.